Hai lembranzas que superan o paso do tempo como monumentos de pedra. Hai nas íntimas e persoais que sobreviven como feitos significativos, como arrecendos inesquecibles ou como sabores que se cravan na memoria, porque as lembranzas teñen olor e sabor. Hai nas colectivas que, sendo acontecementos históricos, se volveron propias porque impresionaron a nosa sensibilidade, os nosos soños, ou influíron decisivamente no doa a doa das nosas vidas. Cada quen terá seguramente guardada no seu maxín máis dunha lembranza. Pero sempre destaca aquela que insiste en poñerse por diante das outras cada vez que escrutamos o pasado. Teño así unha cousa de que unha tarde chegou ali o papá así asustado, moi asustado, e dixolle a mamá: estallou a guerra. En Vigo bombardearon en algúns sitios. Eu lembrome que miña nai, recollendo a roupa que tiña nunha horta que tiñamos, estábamos chorando a gritos porque tiñamos medo que a mataran. Cando o goberno foi a Ribeira e pasou por aí por Taragoña. A Franco y son jóvenes que venían del aeropuerto de Barajas y estaba desde Barajas hasta el centro de Madrid, estaba al lado de la carretera o de la salida, porque era la salida de Barcelona, llena de gente alrededor. Empezaron a pasar como 20 coches primeiro, depois pasaron os moros a cabalo. E depois atrás máis moros, o sea, Franco no medio, e depois máis coches. E nosotros estamos aí, na porta da escola, todos camán. Todo o tempo. Hasta que pasaron eles. Esquecínme de moitas cousas que me pasaron en unha época máis reciente, pero esas teñoas gravadas, non se me esquecen. Cuando Franco ordenó fusilar a aquellos 70, la repercusión que tuvo, repercutió tanto en Francia, que los franceses decían que jamás se acuerda una manifestación tan brutal como la celebrada en París. A chegada da Lúa, que eu ainda non estudiara nada de astronomía, xa tiñamos nos televisión, foi no 69, seica. Entón viñaron uns veciños e dixeron: Doña Marina, poden os nenos ver a televisión cos seus? Cando chegou a Maluma, non? Iso foi en Nueva York. Resulta que veu por ali, dice: pódese pasar? Pase, señora Clarisa, pase. Tudo iso é mentira. Todo iso que están ustedes a ver aí é mentira. Eso fanlo en Hollywood. E acabou. E recorda que o escepticismo desa señora, que tamén houve contos de que non fora certo. Pero eu coido que sí que foi. Doa, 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 costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. A mí chamoume moito a atención Fraga, porque daquela era o político de Villalba máis, ou seña a persona de Villalba máis famosa. E que como estaba metido en Madrid, ganaba todas as oposicións as que iba, impresionoume. A mí impresionoume moito por eso. Eu creo que o Carrillo, que foi un gran loitador, a Pasonaria, que foi unha grande luchadora. Pues mira, a mí impresionoume, por exemplo, a morte de Otero Pedraio, de don Ramón. Trateino moito, era un hombre patriarca das letras galegas, e polo cariño que eu lle tiña, admiración, pois si cando morreu, pois sentino moito. Impactoume moito e incluso chorei cando morreu Kennedy. Pola forma que tuvo de morrer, me daba moita pena ver a muller cos dous filliños da mau, e vela así daquela maneira, que lo impactoume moito, porque eu tiña entón tamén os meus fillos pequenos e pois facíame un pouco
como se me pasara a min, non? Lembrome de cando me mataron a Kennedy e a Lutero King tamén. En cine había Tyrone Power, Cargable, Frankenstein, El Gary Cooper, bueno, yo de artistas conocía mucho, pero me pasa lo mismo, el que estaba con la Taylor, que se casó no sé cuántas veces con él. Charles Boyer, artista de cine francés y de teatro, de cine y de teatro. El que era el padre de la Romina, de Romina Paver, que era Tyrone Power. Aí está, Charlie Chaplin. Izaguirre, Álvaro, Juan Ramón, Bustos, Barride, o fútbol, así, astros de fútbol. Que non había Lola Flores e eso, así daqueles, 28 de agosto del año 47, en la plaza de Linares mataron a Manolete. Doa, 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 eres costureira, o levaba a traballaba na leira, doa, doa, e doa, Meu irmão se foi a Mili, o maior, na vida da Quinta do Biberón. A miña Mili foi boa, Cheguei ali, fixen a instrucción, porque era algo traste tamén. Levaron aí, a parte de aí dos Pirineos, por os maquis. Sabes en que se entretiñan iles? Nas mantas collían igual as chinchas para ver como corrían, a ver que facían apuestas, a ver quen era que chegaba primeiro. Enseguida que fixen un mes de instrucción, 2 meses, me parece. Xa fui para o hospital Pondel, non me enterei. Solo chegaba, viñan os pacientes, pasa usted, pasa a carretera, non facía outra cousa. Resulta que cando cheguei a Mile, no manual de instrucción, pois aprendi enseguida. É unha marina, o arroz que nos daban daquela, eran máis vermes que arroz. Eu tampouco era capaz de comer. Eu caí varias veces ca fame desmayado. Chego para aos 8 días a Sevilla. Pero aos 15 días, pois iban todos os compañeiros, toda a miña quinta, iba de permiso, a mí non me daban nunca permiso. E dixen llego ao cabo segunda, mire, eu por que non podo ir, porque ti non sabes saludar. Pero deronnos un plato para que metieron na casadora dentro, era o que jardabas, un plato de aluminio, como se fora na guerra. Como non sei saludar, mira, pero claro, eu tiña as más, as miñas más eran callos, todo era callo, non tiña carne, era callo todo. Entón non se me xuntaban os dedos como agora, por exemplo. E había que saludar así, pero eu saludaba así. Puñenos 4 garabanzos contados, unha pouquiña agua, e depois para darlle sabor puñían unha cucharadinha desas que se revolva o café de atún dentro. Ese era o que comíanos. Eu aí, nese barco, xa tamén caí desmayado ca fame. Hasta que despois eu escribín á casa, e dixenlle, mire, papá, tal, cando escribín, pásame isto. E despois xuntou o cura, e o cura, pois, falou co cura dali, e deixaron salir. Uno es en la vida lo que la vida le ofrece, no lo que uno se propone. Eu quero ser como don Pepe. Eu quero ser como don Pepe, quizá porque a min me contagiaba a grandeza daquela profesión. Eu quería ser médico da aldea. E se, como xa teño escrito, se volvese a renacer, cousa que parece que non é probable, pois volvería a intentar ser profesor de ensino medio, que foi o que primeiro fun, mellor de ensino universitario. O mismo non, sería diferente. Cuántas cousas hai que non faría.
Soñaban con ir a traballar, a ganar os cartos e vivir a vida. Pero meus pais tuvesen medios. E eu houvese estudiado, eu houvese sido política. Sí, eso sí. Eso digo sempre. A mí me gustaba o ferrocarril. Eu estaba preparado para factura, me examinei, pero estaba no frente. Pois a min gostaríame moito ser enfermeira. Nunca me detuven a pensalo. Porque rico non. Nunca tuve ilusión por ser rico. Guapo tampouco. Me casé a gusto. Pois como me casé a gusto, pois me volvería a lo mejor a casar a gusto, si volviera a nacer. Y ahora sí, sería actriz por encima de todo. Gústame moito periodismo. Que os periodistas, se fóramos humanos, porque non somos, moitos non somos, e eu meto-me tamén, no meu non sei tampouco, moito ben podían facer, pero moito, Entonces, eu non sería bon periodista, pero gustaríame serlo. Sería actriz por encima de todo, porque como a los 18 años ya ser mayor de edad, yo sería actriz, porque además tenía facultades para ello. Doa, doa,